Ola, chámome Carolina e vou presentar un traballo que fixemos todos os da clase, que vai sobre alimentación e nutrición. Boas tardes, eu chámome Laura e vou explicar a diferencia entre alimentación e nutrición. A alimentación é o máis importante da nosa vida para manternos sãs, activos e con enerxía. Por esa razón é pola que debemos cuidar todo o que comemos para que non nos faga dano e as nosas células reciban todo o necesario para realizar as tres funcións vitais. Pero antes é moi importante saber a diferencia entre alimentación e nutrición. Alguén sabe a diferencia? David. A alimentación é tomar alimentos e a nutrición é, despois de tomar os alimentos, absorber os nutrientes. Efectivamente, porque según isto pon que a alimentación é un acto voluntario que facemos para tomar os alimentos para satisfacer a fame ou o apetito. E a nutrición é o proceso fisiolóxico e voluntario que fai o noso organismo para poder tomar os nutrientes dos alimentos. En conclusión, podemos dicir que a nutrición é a consecuencia da alimentación, a cal pode ser boa ou mala, dependendo dos alimentos que se consumen. Os nutrientes que o noso organismo precisa atópanse agochados nos alimentos. Por ese motivo, un corpo ben nutrido é a consecuencia dunha boa alimentación. Eu vou explicar a roda dos alimentos, que é esta que vedes aquí. O primeiro grupo son os pans e cereais, que teñen función enerxética. Son ricos en hidratos de carbono, en minerais e vitaminas do grupo B. O segundo grupo son as graxas e azúcares, que teñen a función do mantemento das células e tecidos, e necesitámonos en pouca cantidade. O terceiro grupo son as carnes vermellas brancas e os ovos e as legumes. Teñen función plástica, son ricos en proteínas, sales de ferro, vitaminas B12 e graxas. A cuarta función son os lácteos, que teñen tamén a función plástica. Son ricos en proteínas, sales e vitaminas A e D, sobre todo. O quinto grupo son os vegetais, que teñen a función reguladoras, ricos en sales minerais e vitaminas. E por último están as froitas, que teñen a función reguladora, ricos en minerais e vitaminas. Ola, eu son Marcos e vou explicar o que son un pouco as proteínas. En primeiro lugar, que vedes aquí? Carne, peixe, leite, ovos e peixe. Pois si, é verdade. As proteínas determinan a estrutura das células e dixen casi todos os procesos vitais. As funcións das proteínas son específicas de cada unha delas e permiten para as células mantelas a súa integridade. Impiden que estas se deterioren, tamén serven para defendernos de xentes externos dañinos, controlar e regular funcións vitais, etc. Agora os hidratos de carbono. Os hidratos son nutrientes que nos proporcionan enerxía para o noso organismo. Axudan a que as proteínas non se desintegren e tamén protéxenos de toxinas. Entre os carbohidratos máis coñecidos está a glicosa, contida en sustancias de sabor doce. Tamén hai hidratos de carbono nas froitas, verduras e legumes, que ademais aportan minerais, vitaminas, fibra e de alto valor nutritivo. Eu vou explicar as graxas. As graxas son unha parte indispensable da alimentación, pero non todas son boas e toman grandes cantidades. Todas as graxas comestibles permiten obter o doble de enerxía que os carbohidratos e, ademais, conteñen vitaminas que o organismo necesita para medrar e restaurarse. Tamén protéxenos do frío e das roturas porque actúan como forma de colchón. Hai unhas graxas que se toman en grandes cantidades, producen unha sustancia na sangue chamada colesterol e pode provocar trastornos cardíacos, que as cardías e as arterias.
É aconsellable tomar un 30% de graxas por día de todos os alimentos. As graxas de orixe animal É un tipo de graxa que forma parte das membranas celulares. O colesterol transpórtase pola corrente sanguínea. Segundo algúns estudos, se aumenta o colesterol no sangue, tamén hai maior risco de sufrir enfermidades cardíacas. O colesterol procede dos alimentos, pero só o 15% de todo o colesterol do sangue procede da comida. O resto fabrícase no fígado. O colesterol pode facer que se sufra unha trombose. Se nunha persoa hai exceso de colesterol, normalmente basta con moderar a ingestión de ovos e vísceras. Tamén é recomendable facer exercicio. A partir de certa idade é recomendable facer unha análise cada ano. O organismo necesita obter dos alimentos uns 40 nutrientes, entre vitaminas, proteínas, minerais e graxa. Para satisfacer a necesidade de nutrientes hai que comer unha gran cantidade de alimentos variados: carne, pescado, hidratos de carbono, froita, verdura. Vale. Se unha alimentación é variada e equilibrada, bastará para obter todo o nutriente necesario. Son necesarios os hidratos de carbono, son necesarios as proteínas, os minerais e as fibras vegetais. Pero non hai que abusar das grasas, do sodio máis dos carbohidratos, porque o seu exceso pode perjudicar a saúde. Tamén vou falar do pan e os cereais. Estes alimentos engordan menos do que soe creerse. Os que son malos son os azúcares máis as grasas. Este grupo ten vitamina B e ferro. E son mellores integrais porque teñen fibra, magnesio e zinc. Que vedes aquí? Tomates, Fabas, Guisantes. calabazas. Tamén, para terminar, vou falar das verduras e as legumes. O término verdura, moitas persoas pensan que as verduras nomás inclúen hortalizas de cor verde, pero tamén se inclúen outras hortalizas como os tomates, as patacas, as cebolas, etc. O término legumes inclúe os garbanzos, as lentellas, os chícharos, as fabas e outras sementes e frutos que crecen en vainas. Hai que comer moitas verduras porque son boas para a saúde. Agora vou falar das froitas. As froitas, en especial os cítricos, conteñen vitamina C e outros nutrientes. En cambio, aportan calorías, sodio e graxas. Aquelas cuyas sementes e fel son comestibles proporcionan fibra. Agora vou falar das carnes, os peixes e os ovos. Estes alimentos son ricos en proteínas e conteñen fósforo, en menor cantidades, ferro e outros minerais e vitaminas. Algunhas carnes conteñen máis graxa que outras, que as conteñen en cantidades moderadas. Agora vou falar do leite e os lácteos. O leite e os seus derivados son a principal fonte de calcio. Tamén conteñen vitaminas e minerais. O leite enteiro e os seus derivados contén máis graxa que o leite desnatado e os seus derivados. Finalmente, vou falar das graxas dos postres e o alcohol. Aínda que tentadores á vista e ao paladar, estes alimentos conteñen proteínas e case nada máis, e non son sãos para a saúde. Eu vou falar do aparato digestivo. Para que o organismo aproveite ben os nutrientes dos alimentos, temos que someter a unha serie de cambios físicos e químicos. A misión do aparato digestivo é desfacer as moléculas
complexas das proteínas, carbohidratos e graxas, en moléculas moito máis sinxelas e reducidas para que poidan ir ao sangue e o noso corpo poida asimilar as que necesita. E logo poden expulsar as sustancias de refugar que se regeneran neste proceso. Por exemplo, a mastigación e os movimentos musculares do esófago, e intestinos son procesos mecánicos. Polo contra, os zumes do estómago, a bile vescular, o zume pancreático son sustancias químicas que axudan a escopetar os alimentos, en partículas diminutas e extraerse os nutrientes. Unha mala alimentación pode ocasionar diversos trastornos, desde caries hasta cálculos biliares, ou incluso enfermidades como úlceras ou cancros. O estrés, hoxe en día, tamén se sabe que é a causa de diversos tipos de trastornos, como depresións, úlceras, etc. Intestino delgado. Neles botanse as secrecións alcalinas do páncreas e da vesícula, e descompón as graxas e neutraliza os ácidos gástricos. No extremo superior do duodeno, os alimentos mestúranse cas secrecións e son absorbidas no resto do traxecto. Intestino groso. Nel termina a absorción, sobre todo de líquidos. Os residuos quedan convertidos en feces e expulsanse ao exterior. Falar das vitaminas. As vitaminas son sustancias que o organismo necesita para asimilar os nutrientes, regular o sistema nervioso e axuda á formación do material xenético, das proteínas, os glóbulos vermellos e as hormonas. Como o corpo non pode producir varias vitaminas e algunhas as produce en baixa cantidade, hainas que obter. Obtéñense mediante os alimentos. Para obter as vitaminas que están nos alimentos, os alimentos débense tomar o máis frescos posibles e non se deben pasar as verduras, pois así destrúense as vitaminas. E débense aproveitar os zumes das carnes, pois é onde quedan disoltas as vitaminas. Ola, eu vos explicar a necesidade dos complementos vitamínicos. Algunhas das enfermidades hereditarias afectan ao noso metabolismo. E o metabolismo é o conxunto de actividades que realiza o noso organismo de forma organizada. E tamén as vitaminas dos alimentos que non se aproveitan ben nos casos de trastornos intestinais crónicos, operacións quirúrxicas e certos tratamentos prolongados para outras doenzas. Nestes casos sí que son necesarios os complementos vitamínicos e minerais. As persoas alcohólicas tenden a padecer certo grado de desnutrición, perden o apetito e o seu organismo non absorbe determinados minerais. O mellor é tomar os complementos xunto cos alimentos, porque así o organismo se absorberá con máis facilidade e eficiencia. Non podemos deixalos ao lugar ao alcance dos nenos pequenos porque se absorberán con moita facilidade e eficiencia. Se os tomamos ten que ser por prescripción médica. O seu uso pode facer que aumente o risco de padecelas. Antes de tomar complementos vitamínicos, hai que considerar se a alimentación diaria se cumpre cos requisitos mínimos respecto das doses dos nutrientes que debe tomar cada persoa. Xa, isto non é teoría. Eu vou falar dos minerais, pero para empezar, que vedes nesta foto? Verduras, froitas, patacas, pementos, maíz, Champiñóns, berenxenas, Tomate. allos. Pois todos estes alimentos teñen minerais, que son sustancias inorgánicas que o corpo necesita para facer os osos, dentes e glóbulos vermellos. O organismo necesita cantidades pequenas de minerais esenciais e só pode obtelos dos alimentos.
existen algunhas institucións científicas que estudaron e determinaron que cantidades de cada nutriente se necesitan, pero recoñeceron carecer aínda de datos definitivos, aunque lograron establecer un mínimo de dosis prudentes. Na etiqueta de algúns comestibles indícase o seu contido en nutrientes e tamén dos complementos vitamínicos e minerais, o cual permite ter unha idea das necesidades diarias. Vamos continuar dicindo os minerais, como dixo o meu compañero Jonathan. Hoxe en día os produtos de alimentación que se venden nos mercados só se lles engadir vitaminas e minerais. Este é o caso de moitos alimentos especiais para bebés. Por exemplo, leites enriquecidas con calcio e cereais enriquecidos con vitaminas. Para calquera persoa que se alimente dunha forma variada e equilibrada, non terá que tomar vitaminas e minerais engadidos. Por exemplo, durante os anos de fertilización da fertilidade das mulleres, poden chegar a ter que tomar complementos de ferro, porque poden chegar a perder certa cantidade destes nutrientes. Ya. Eu vou vos falar dos tipos de minerais, de onde se encontran e dos seus beneficios. O primeiro é o calcio, que se encontra sobre todo nas verduras verdes e nos fixóns. Os seus beneficios son que axuda á circulación sanguínea, a formación de osos e dentes e para o sistema nervioso e a actividade eléctrica. O fósforo encontra sobre todo na carne, nos lácteos, nos garbanzos, nos carnes e nos cereais. Os beneficios: crea reservas básicas de enerxía para as células. O potasio encontrase sobre todo no aguacate, no plátano, nas algas, nas papas, nas lentellas ou no bechamel. Os seus beneficios son que é esencial para o equilibrio dos líquidos corporais e numerosas reaccións celulares. O magnesio. As súas fontes máis abundantes son os feixóns, os chícharos, as noces, os cereais, as verduras verdes e de follas brancas. Os seus beneficios son que é necesario para as células e para a actividade eléctrica muscular nerviosa. O iodo encontrase sobre todo nos pescados, no marisco e na sal iodadas. Os seus beneficios son que é necesario para a glándula tiroides. Nas últimas décadas, os nutricionistas fixeron fincapé no equilibrio e moderación na indigesta de alimentos de todo tipo para evitar enfermidades degenerativas. Hoxe en día, os nutricionistas insisten en que hai que tomar unha diversidade de alimentos de todo tipo que nos proporcionan as cantidades indispensables de nutrientes e enerxía, que á vez permitirá manter o peso corporal dentro dos marxes saudables. Aconsellan-nos comer alimentos ricos en carbohidratos, sodio, proteínas e azúcar, e evitar o exceso de graxa e colesterol. As bebidas alcohólicas, tomalas con moita moderación xa de adultos ou borralas da nosa dieta. Tampouco é bo abusar dos distintos tipos de refrescos, pois conteñen moito azucre e tamén teñen o que se chama calorías baleiras, que engordan e non nutren. Vamos falar da alimentación equilibrada. Aquí aparecenos unha balanza cos platillos equilibrados. Iso quere dicir que a nosa comida ten que ser variada, porque se comeramos máis desta balanza, desequilibraríase, e iso sería malo. E se comeramos máis desta balanza, tamén se desequilibraría e sería malo. Por iso aquí nos di que canto máis sexa a variedade de alimentos, menos será o risco de padecer enfermidades. E fai que comer sexa un placer. Agora vou falar do equilibrio. Para manter o equilibrio, para manter o peso corporal óptimo, é moi importante
e equilibrar a digestión de alimentos. Debemos tomar un pouco de todo de xeito controlado, segundo a persoa, a idade e o traballo que desempeña. Por exemplo, debe de existir un equilibrio nos nutrientes enerxéticos que se inxeren. Por un dos lados, os carbohidratos, que son as patacas, as pasta ou arroz, e as grasas, sobre todo se son saturadas, como as carnes vermellas, carnes de vaca, cabalo e boi. Pois son máis lixeiras as carnes brancas, de polo e pavo. Non son tan prexudiciais para a saúde. Tamén non nos podemos olvidar nunca de que hai que comer tamén verduras, hortalizas e froitas. Aquí móstranos unha balanza que nos pon que as calorías que consumimos temos que gastar. Senón, teríamos que facer actividade física, porque caeríamos na obesidade ou no engordamento. Agora eu vou vos falar do menos sodio. O sodio é un mineral que se atopa na nosa comida. É un mineral necesario para o noso organismo, pero en exceso provoca enfermidades como a hipertensión, que a súa vez pode ter problemas cardíacos. Nestes casos debemos poñer menos sal ás nosas comidas e comer menos alimentos procesados, como a comida basura, que é a que se vende xa precociñada e só hai que quentala. E agora vamos falar de menos grasa. Os médicos especialistas no corazón e no cancro aconsellan que a caloría proporcionada das grasas non exceden do 30% do total dos alimentos ingeridos. Os produtos elaborados como a bollería en xeral ten alta comida en grasa. Non hai que deixar de comer certos alimentos como as palmeiras, os donuts, as galletas e bizcoitos, que precisamente resultan moi apetitosos. Senón que debemos facer é comelos con menos frecuencia e menor cantidade. Todos sabemos que o exceso de peso é malo para a nosa saúde. É moi común comer exceso de azúcar. Na súa maior parte trátase de sacarosa. Tamén se toma unha moi boa parte de endulcorantes que están ao cubo. Non só se trata de cereais, galletas, xeados, xaropes, senón tamén de froitas e verduras. O azúcar ten moitas calorías e moi poucas vitaminas e minerais. Por iso sempre é máis saudável tomar alimentos naturais que, aínda que sexan ricos en azúcar, teñen outro tipo de nutrientes. Hai que ter en conta que os chocolates e chiclosos danan a boca e provocan caries. Estamos acostumados a pensar nos alimentos en términos de sabor, pero tamén é bo pensar nos alimentos en términos de canta enerxía nos poden proporcionar ao noso organismo. A enerxía mídese en calorías. As grasas son as que máis calorías teñen, e os carbohidratos teñen a mitade das grasas. O alcohol ten 7 calorías por gramo. O valor enerxético varía moito de un alimento a outro.